Este comentario de Lusca Fusca. Di, necesitamos oasis para soportalo, senón de cando en vez volvese insoportable. Esta socialización neoliberal. Vouche ler a proposición 30 de Spinoza en Ética. Si alguien ha hecho algo que imagina afecta a los demás de alegría, será afectado de una alegría acompañada de la idea de sí mismo como causa. O sea, se considerará a sí mismo con alegría. Si, por el contrario, ha hecho algo que imagina afecta a los demás de tristeza, se considerará a sí mismo con tristeza. O oasis, en realidade, eres ti. Que soa así moi poético e moi lírico. Pero a bondade, que hai moito que non falo da bondade. A bondade ten moito que ver con esa ética de Spinoza, con esa alegría, con esa potencia vital. A bondade, ese acto de bondade, facer cousas que sabemos que axudan as outras persoas a medrar, que lles dan esa alegría, esa potencia vital, énchenos a nós dunha alegría por sabernos a causa desa alegría. Esa alegría de Spinoza, o amor mesmo, en Spinoza é esta nosa alegría que depende de algo externo, por exemplo, das outras persoas que nos rodean. E sabernos a causa diso é o noso oasis. En Spinoza a idea é que ti tes que rodearte de persoas que teñen esa potencia. Por iso, cando alguén fai algo que a ti te magoa, esta idea que hoxe falan de poñer límites, o límite é para ti, mas ti débelo comunicar. A persoa que quere medrar, e aí podemos volver aquí, e a esos conceptos de Freud, a persoa que quere medrar, que quere ser mellor, vaise alegrar, vaiche agradecer que ti lle dixas isto que ti faz, a min magoame. Porque o amor, na parte egoísta san e ética, pasa porque eu quero ser a causa da túa alegría. Iso si é un amor egoísta no sentido bo, e é recíproco. E aí é a comunicación que tes que ter. Cando ti te rodeas de persoas así, que queren ser a causa da túa alegría, que aman a vida, queren verte medrar, queren ver vida en ti, queren ver esa alegría, o oasis está aí, nesas persoas que te rodean, pero sempre cando a causa sexas ti. Nesa outra idea de Erich Fromm da necrofilia, e nesta maneira de socializar neoliberal, hai moita destrucción. Para que unha persoa se enganche, teña esa dependencia emocional, hai que facer os actos contrarios. Ti tes que ser a causa desa destrucción da persoa. A persoa que ten dependencia emocional, esa dependencia nace do medo á morte. Nace cando eses microrrexeitamentos te confrontan co medo a perder a tribo. Logo, a tribo,
construela ti desde o amor, desde a túa alegría, que non é estar contenta, desde a túa potencia vital, desde a túa saudade, facendo cousas, e iso é bondade, porque a bondade, para min, é unha forma elevada de amor. Facendo cousas que, pois, provocan nas outras persoas alegría. E iso produce a ti máis alegría por saberte a causa diso. É o contrario, pero é unha cousa que non teño moi desenvolta, o cinismo actual, filósofos máis modernos que falaron dese cinismo, falan de persoas, eu xa falei disto aquí, non? Que saben o que é correcto e deciden actuar mal igual. E aí nace a traizón a ti mesma. Traizoas, vives sin incoherencia, pero aí hai unha traizón a ti mesma. Ti sabes o que está ben e decides actuar mal. E aí tamén hai esa necrofilia metafísica, non? De Erich Fromm. Porque hai un proceso tamén de autodestrucción. E traizoarte, todos sabemos o que doi unha traizón. E como o proceso de superar unha traizón nos produce carraxe, mesmo odio a outra persoa, un odio que despois marcha, é un rancor que eu non vexo negativo, non? Que ten que ver co enfado xa sostido no tempo. Imagínate cando te traizoas ti mesma. E aí nace esa carraxe cara a ti, que é unha desas cousas que eu dicía polas que non quero socializar en grupos, que xa percibo eses microrexeitamentos que provocan en min esa case dependencia. Quero que si me queiran, a soberanía é non, saio dai, non me queren, non lle gusto, non me van incluir, e eu non vou insistir, non vou facer nada para non traizoarme eu. Aquí esta nosa loita é algo pois, que na filosofía está amplamente descrito. O ser humano, non? Esta loita entre emoción e razón para vivir en certo equilibrio. E ese persoa adaptada ao neoliberalismo, ese consumo de persoas, consumo de vínculos, o utilitarismo, usar as outras persoas, nese egoísmo tan malo, tan perxudicial, perxudicas a si mesma. Mais isto é útil ao sistema. Ao sistema ajustámoslle así deshumanizadas. Ser antisistema, o primeiro paso é humanizarte moito. E vanse rir de ti, e vante caricaturizar. E a min esta é a cousa que máis me doeu. Aí os estoicos falaron todos un pouco de como a túa orientación á filosofía, como les decían, é dicir, o autocoñecemento e a toma de decisións de vivir con certa coherencia, sempre ia provocar que se risen de ti. E ti debes perseverar. O que di Spinoza é que a virtude primeira dun ser humano é conservar o seu ser. Iso tamén é amor á vida, iso tamén é biofilia. Conservar o teu ser. E é moi soberano. Mesmo fan unha caricatura de ti e dis, bueno, pois, ide vivir así. Non é fácil, vale? É moi doloroso. Pero o amor á vida pasa tamén por aceptar que a vida
a veces dói. E iso tamén é doloroso. E cando o procesas, sí que é certo que che dá un pouco igual. Porque se ti medras, non podes desver o que xa viches. E cando xa comprendeches e te coñeceches e priorizas a túa humanidade, nun contexto que, a ver, que é humano, e, por exemplo, Erich Fromm xa a principios do século XX describía estas dinámicas. Algo que medrou así, é normal que persoas como a min pois nos devalúen así. Doeche, sobre todo, a dor máis grande sempre é nos vínculos máis achegados teus, non? Que te traizoan, que se traizoan. Porque se foron amigas túas ou que sexa, ti, isto tamén o explica Spinoza, ti tendes a vincularte con persoas que ás veces, como a ti, non? Que se alegran do mesmo que a ti, que se entristecen do mesmo que a ti, que hai valores en común. Se ti criches que había eses valores, igual a persoa traizoouse. Polo menos traizoou o discurso que che amosou, que é outro dos problemas que ten o mundo da validación. Que a xente ofréceche un discurso que despois non é quen de soster. E traizóate. Pero traizóase tamén. A persoa chega a ser, a persoa sí que é unha caricatura de si mesma. E proxecta iso en ti, e pódete caricaturizar. Pero a persoa sí é unha caricatura de si mesma. É un absurdo. Porque a vida é un absurdo. Pero a vida neoliberal, esta, é un absurdo dirixido, planificado, no que ti, case como nos Sims, tomas ti as decisións desde eses mandados, non? Do poder, desde esa que se nos vendiu. Se é a túa mellor versión. Só che vai costar 300 euros ao mes en tranjallada para autocoidados, que todo pasa por consumir. Sal aí fora e fai que suceda. Inscríbete, paga, non sei que, ponte na cola da taquilla, non? Comprar online era unha cousa que nos solucionaba o das colas, pero agora creouse a cola digital. É todo un absurdo. Logo, se te traizoas ti, aceptas ser ese absurdo. Bueno, eu creo que se entende. Porque ia facer como un vídeo de 4 minutos e levo máis de 10. Pero está ben reflexionar nestas cousas.